Bueno, hola a todos. Son Santiago Crecente, traballo no Centro de Investigacións Agrarias de Moabegondo. Gracias a Rafa Campos Tour por invitarme a vir hoxe aquí. Vou vos falar de cebo de vacuno maior. Como sabedes moitos de vos, pois non fai moito tempo, pois non era moi frecuente falar de cebo de vacas, de carne de vaca vella, pois hai 15 ou 20 anos case non se conocía moito este tipo de carne, mentres que hoxe en día vas a un restaurante e prácticamente é o produto premium do restaurante a carne de vaca vella ou a carne de boi. Entonces, bueno, no centro temos un rebaño de vacas rubias e máis un rebaño de vacas frisonas e fixemos distintos estudios relacionados pois precisamente co cebo destes animales bovinos adultos. Bueno, quería empezar a presentación falando un pouco no censo de vacas no Estado. Este é o censo de vacas, non dos bovinos, do total de bovinos, senón de vacas reproductoras. Hai en total en España sobre unhas 2.800.000 vacas aproximadamente. A maior parte de carne, como vedes ali, sobre uns 2 millóns de vacas son de carne. É dicir, en España predomina, aínda que aquí en Galicia estamos moi afeitos a vacas de leite, predomina a produción de carne. Unhas 2 millóns de vacas de carne e unhas 800.000 de leite. E sobre todo destacar a importante contribución do censo galego na cabaña leiteira, pois temos en datos de 2024 43% do censo da cabaña leiteira de España, mentres que no caso de carne é un 10%. Me parece que somos en total de vacas reproductoras a segunda comunidade autónoma, creo que despois de Castela e León, se non recordo mal os datos. Bueno, para un pouco remarcar a importancia de Galicia no censo de vacas. En canto ao sacrificio de vacas, pois no ano 2023 foron vacas adultas, case 400.000, isto varía un pouco dun ano a outro, pero máis ou menos movémonos nesa orde, 400.000 vacas en España e en Galicia as que se sacrificaron pois supuxo o 33% de todas as vacas sacrificadas no Estado. Bueno, vamos falar entonces de carne e de canales de vacún de alta calidade. Cando falamos de carne de alta calidade estamos falando de animales cunha condición corporal alta, animales engrasados, porque sabedes que a grasa pois é un atributo da carne que lle proporciona ese especial xugosidade, sabor e características diferenciadoras respecto de outros tipos de carne. Este é o tipo de canales que buscamos cando falamos do cebo de vacuno maior, canales engrasadas, e sobre todo canales que se a grasa pode ter unha tonalidade amarelo anaranxada, mellor que mellor. É algo que noutro tipo de animales non se busca, pero no caso de vacuno maior sí que se busca. A peza máis valorada nas canales de vacuno maior é o chuletero, como todos sabedes, introduces en cámaras de maduración e, bueno, pois proporciona este tipo de carne que se caracteriza por ese grado de veteado, de grasa infiltrada, que, como dicía antes, lle proporciona atributos sensoriais pois moi valorados polo consumidor. Con toda esta toma de importancia do vacuno maior, e ademais porque estábase vendendo en gran parte do Estado español moita carne de vacuno maior dicindo que era vaca galega, cando non o era, pois creouse no ano 2017 a IXP Vaca Galega, Boi Galego, que era, bueno, a mesma xente de ternera gallega. Sabedes que a IXP ternera gallega dentro das IXPs nacionais foi todo un éxito, pois tratando de amparar eses animales producidos en Galicia, pois creouse esa IXP. A partir da creación desta IXP retomamos unha liña de investigación que xa se empezara había anos, xa se fixeron algúns estudios, pero digamos que o retomamos con un pouco máis de forza. Bueno, quero contarvos un pouco os resultados destes estudios que fixemos. Non me vou meter en moitos datos porque tampouco vos quero aburrir, pero polo menos que seipades os estudios que fixemos e se alguén pois quere afondar un pouco máis nesa información, sabe onde estamos e podenlo preguntar. Brevemente, describir o que exixe a IXP para poder entrar nela. Abarca un elenco de razas bastante amplio, máis que a ternera gallega. Pódense meter nesta IXP vacas ou bois da raza rubia galega, as morenas do noroeste, asturiana dos valles, limosina, blonda aquitania, frisona, pardo alpina, todas estas razas en pureza ou cruzadas entre sí. É dicir, un elenco de razas bastante amplio
aquí en Galicia. E despois as categorías da IXP para vaca e boi. Na vaca ten que ser unha femia que tuvese polo menos unha xestación antes do sacrificio. É dicir, unha novilla que nunca parise non vale. No boi ten que ser un macho castrado antes dun ano de vida e sacrificado como mínimo con 4 anos de edad. É dicir, había unha práctica bastante frecuente que era, tiñas un semental e cando tiña 5 ou 6 anos vías que queríalo cambiar, pois castrábase, cebábase e vendíase como boi. Iso non entraría na IXP. Os animales teñen que ser castrados antes de que teñan un ano de vida e iso ten que estar certificado por un veterinario para que poidan ser amparados por esta marca. En canto á alimentación, pois debe estar basada no pastoreo, aproveitamento de forraxes verdes, recursos propios das explotacións e pódense complementar con fariñas e concentrados. Ainda que nosos estudios non nos fixemos directamente en ecolóxico, sí que os resultados que temos poden ser perfectamente transferibles ao ecolóxico porque habría que simplemente cambiar pois, o tipo de alimentación e piensos amparados. Recomendan un período mínimo de acabado de 6 meses antes do sacrificio. Unha vez que tú certificas o animal ou solicitas que se inscriba na IXP, recomendan mínimo un período de 6 meses antes do sacrificio. Tamén exixen non só no animal en vivo, senón unha vez que se sacrifica ese animal, ten que cumprir unha serie de parámetros na canal. Bueno, recordando brevemente a clasificación en canal, sabedes que hai unha clasificación por conformación, según as letras Europe, de mellor conformación a peor. A conformación ven a marcar un pouco o nivel de desenvolvemento muscular do animal. Suele ser mellor conformación animales carniceiros, seleccionados por características productivas, típico animais culós, semiculós, mentras que as peores conformacións suelen ser de ganado non seleccionado para carne, animales de leite, animales de razas autóctonas. E tamén temos unha clasificación de engrasamento, desde 1 a 5, animales moi magros 1 e animales moi grasos 5. Entonces, unha vez se sacrifica o animal, hai que ter unha conformación mínima. Na categoría vaca, as conformacións son a partir de O hacia arriba. Esta conformación non se exige nas razas autóctonas, nas morenas do neste. E engrasamento mínimo 3, é dicir, a clasificación mínima para que unha vaca pudese ser amparada sería O3-. No boi, a clasificación mínima sería R-4-. E despois dice o regulamento que poderase proporcionar a mención-selección a aqueles animales que destaquen por un especial engrasamento, unha adecuada infiltración grasa e unha coloración amarelo-naranxada da grasa. E aí a clasificación mínima é R+, 4+, serían os mellores animales. Estas son as etiquetas que se lles podría dar a eses animales. Bueno, xa deixando a IXP á parte, no centro fíxose un estudio xa fai anos que fixeron 2 compañeiros donde analizaron en dous matadoiros da provincia da Coruña como eran o tipo de canales das vacas. É dicir, que clasificacións tiñan, como eran esas canales. Fixeron de case 80.000 animales, pois esta tabla que vedes aquí é a proporción de cada clasificación de todos os animales. É dicir, de todos os animales que analizaron, un 25% eran O2, vale? Esa sería a clasificación. Que vimos con estes resultados? Pois que prácticamente, se consideramos que unha canal de alta calidade é aquela que ten un engrasamento 4 ou superior, que o 88% dos animales que se sacrificaban eran susceptibles de algún tipo de mellora. É dicir, poderíanse mellorar esas canales para que a carne deses animales pois fose destinada a carne de alta calidade, mentras que as categorías máis baixas de engrasamento normalmente son o que se chaman vacas de fábrica ou canales de fábrica que normalmente van para moer para elaborados cárnicos. É dicir, que hai un potencial moi alto de animales que se poderían cebar ou polo menos mellorar a súa condición corporal antes do sacrificio. Hai outro documento máis reciente do Ministerio, que se pode descargar tamén se queredes, donde analiza a clasificación das canales en España. E ven a decir prácticamente o mismo. Esta categoría D é a categoría de vacas adultas, e ven a dicir algo moi parecido ao que salía naquele estudio. É dicir, unha gran porcentaxe das canales están por debaixo dunha clasificación 4, prácticamente aquí neste documento máis do 90%. É dicir, que hai moito campo onde poder traballar.
Bueno, cando falamos de conseguir animais de alta calidade, pois podemos partir de animales moi delgados, como vedes aquí, ou de animales dunha condición corporal intermedia. O objetivo sempre é leválas a unha condición corporal boa ou moi boa. Esos son os animales pois de máis alta calidade. E a maior parte dos estudios que vos vou describir son estudios feitos con animales da raza frisona. Vale, despois direivos por qué. Bueno, o que antes vos enseñaba en vivo, é dicir, animales delgados, medios ou altos, máis ou menos, pois en canal serían estes, canales moi magras dos animales delgadiños, intermedias con engrasamento xa incipiente nos medios, e canales moi ben engrasadas, que son as de máis calidade, e a carne, pois un pouco parecido, carne máis magra, con pouca grasa os animales de condición corporal pobre, unha cousa intermedia, e un engrasamento moi alto naqueles animales que están cebados. Bueno, eu gustaríame aquí discernir entre o que pode ser engordar un animal moi delgado hasta unha condición corporal media e despois o que é xa darlle un cebo final aos animales, pasar dunha condición corporal media a unha condición corporal moi boa. Este paso inicial, algo que nos quedou claro despois de facer varios estudios, é que existe a posibilidade de facelo exclusivamente con erva. Sobre todo se é no pasto de primavera, que é o pasto de máis calidade e de máis cantidade de todo o ano. Os animales presentan na primavera unha ganancia de peso de máis de 1 kg ao día, que está bastante ben para facer o solo con pasto, porque é a forma máis barata de engordar un animal. Sigue sendo a vaca comendo directamente do suelo a erva. E hai moitos mitos aquí asociados que osa xente que ten vacas. Non, as vacas con erva solo non engordan. E a verdade é que cando partes de animales que están delgados ou con unha condición corporal deficiente, que é bastante frecuente que as vacas de leite salgan así das cuadras porque, bueno, exprímense moito para que den leite, sobre todo utilizan sistemas intensivos. É increíble, en 3 ou 4 meses de primavera o que melloran solamente facendo erva. E nos, pois, non é que o pensemos, senón que o demostramos con datos. É dicir, nosotros xa fixemos nestes 3 anos, por exemplo, poñíamos un lote de vacas, non un ou dúas, senón grupos de 10, 15, 20 vacas e calculábamos a media de todas elas. É dicir, non é resultados que poden ser especulables, son resultados máis ou menos sólidos, non? Pois mirade, no ano 2019, en 4 meses, de 13 de febreiro ao 17 de junio, pois a ganancia de peso foi de 1,05 kilos día. A condición corporal que mide pois como está de gorda unha vaca, nunha escala de 1 a 9, pois pasou de 3,6 a 5,3. No ano 2021, algo parecido, aí foron 3 meses, de novo, unha ganancia de máis de 1 kilo ao día e a condición corporal prácticamente se duplicou. E no ano 2022, de novo mismo, aquí estuvemos algo máis, desde o 15 de marzo ao 3 de agosto, máis de 2 meses, e prácticamente 1 kilo ao día de ganancia, e a condición corporal pasou de 2,5 a 6 nunha escala de 1 a 9. É dicir, é bastante sencillo engordar unha vaca inicialmente exclusivamente con pasto de calidade. Cando xa falamos de pasar dunha vaca de condición corporal media a unha vaca de condición corporal alta, para facelo nun tempo razonable, o que observamos é que é necesario un período de cebo que inclúa concentrados. É imprescindible? Non, pero se non incluímos concentrados, aínda que dispoñamos de forraxe de boa calidade, que é requisito imprescindible para cebar animales, que seña de boa calidade, os tempos alónganse bastante. Entonces, neste paso intermedio, tamén fixemos algún estudio. Normalmente, cando planteamos estudios, sempre planteamos os dous extremos, non? Facelo solo con envase a pasto, facelo solo envase a pienso e algún tipo de sistema intermedio. Bueno, neste primeiro caso, que fixemos? Pois cando rematou a primavera, 18 de junio, metemos os animales nunhas parcelas con os comedeiros e dábamosles pienso o que quixeran, a vontade. Vimos que despois de aproximadamente algo menos de 6 meses, a ganancia de peso foi de máis de 1 kilo ao día. A condición corporal nunha escala de 1 a 9 era de máis de 8, é dicir, animales con unha boa condición corporal, e sí que un consumo de pienso de 2 toneladas por vaca, é dicir, un consumo de pienso importante. Estes animales comeron, me parece que se non recordo mal, 12 kilos de pienso ao día, pero
conseguimos unhas canales xa de case 500 kilos, unha clasificación un 4 máis de grasa, que está bastante ben, é dicir, unhas canales dese estilo que vedes aí, que xa é unha canal valorada no mercado. Despois fixemos o outro extremo, quixémolo facer solo con pasto. Bueno, este é unha fotografía das vacas aí no pasto, cos seus comedeiros, onde tiñan pienso de distribución. Non só comían pienso e pasto. Esta é a condición corporal, bueno, das vacas unha vez rematado o cebo, vedes como esas bolas de grasa moi características ao lado do rabo, que xa indica que as vacas están acumulando grasa. Neste segundo ensaio que vos decía, pois cando rematou a primavera, eran o 3 de agosto, pois metimoslle solo pasto un suplemento de ensilado de erva. Dicir que aquí a ganancia de peso desde o 3 de agosto ao 18 de novembro foi case nula, é dicir, vimos que non era suficiente xa con as vacas desa condición corporal media darlle solo pasto e silo de erva, aquí houbera sido recomendable meter un pouco de concentrado, porque prácticamente non ganaron peso, é dicir, foi tempo perdido. No inverno dimos ensilado de erva e 4 kg de concentrado ao día, a ganancia de peso xa se recuperou, case medio quilo, e na segunda primavera, solo pasto, vale? Tuvemos unha ganancia de peso, pois tamén, de case 600 gramos, e conseguimos un peso final de 957 kg. Todo o que se acerque en vacas frisonas a unha media de 1000 kg xa está moi ben. A ingestión de concentrado partímola por 4, menos de 500 kilos, pero claro, se no caso anterior eran 6 meses de cebo, aquí foron 327 días, máis de 10 meses, é dicir, o tempo alóngase, unha ingestión de ensilado de case 5.000 kilos en verde, pero a ganancia de peso disminuiu por menos da mitade. Despois quixemos facer, bueno, esta é a ganancia de peso das vacas nese estudio, vedes como no verán, onde pon pasto máis ensilado de erva, aí prácticamente non se ganou peso, como digo, sería recomendable aí pois meter algo de concentrado para que as vacas ganasen algo de peso aí e non fose tempo perdido, digamos. Pero, como digo, conseguimos unhas canales igualmente boas, con ese engrasamento que vedes, e incluso na cavidade interior se ve certa acumulación grasa aí no costelar, que indica, pois, bueno, un canal de alta calidade. E despois, digamos, os sistemas de produción intermedios. Que fixemos noutro ensaio? Pois, a partir de finales da primavera, metimos ensilado de erva e unha cantidade creciente de pienso. Neste ensaio, pois, non nos saliu moi ben porque, como poño aí abaixo, tuvemos un silo de baixa calidade en certos momentos do ensaio, e aquí remarco outra vez a importancia de ter un forraxe de alta calidade cando se pretende abordar calquera tipo de cebo, calquera tipo de sistema productivo. Se garda forraxe, aí ten que ser cortado no momento idóneo, ben conservado para que seña de alta calidade, porque senón non salen ben as cousas. Bueno, aquí, como digo, quedámonos nun peso en canal algo máis baixo, un consumo de pienso de un pouco máis de 1000 kilos e silo de erva 5000 kilos en verde. O ano seguinte fixémolo con silo de millo. Aquí, bueno, o silo de millo é máis fácil que seña de mellor calidade. Empezamos o 16 de junio e acabamos o 24 de xaneiro con case 1000 kilos de peso, é dicir, animales ben engordados e uns 7 meses de cebo. Un consumo de pienso de 1700 kilos e silo de millo 5000 kilos en verde. É un peso canal de 500 kilos, que, como digo, xa é unha clasificación de 4 ou 4 máis, que xa son animales con as canales de alta calidade. Un pouco un resumen do que temos aquí, se consideramos pois o consumo total de pienso un pouco un parámetro que nos pode falar da eficiencia, pois bueno, sempre me gusta dicir que non hai normas fixas, que cada un pois pode adaptar os sistemas productivos un pouco á súa situación particular. Se metemos máis concentrado, normalmente os períodos do cebo acórtanse, se metemos menos concentrados, alónganse, pero bueno, podemos chegar a sitios moi parecidos metendo máis ou menos concentrado e alongando máis ou menos o tempo de cebo. Bueno, aí tedes as vacas, os comedeiros, as canales. Sí que vimos diferencias entre uns animales e outros. Como vos dicía, é moi valorada a coloración amarelo e naranxada das canales, pero vimos unha diferencia entre animales bastante elevada. Despois tamén fixemos un estudio mirando o efecto do tipo de concentrado. Había quen nos decía as vacas para que teñan grasa amarilla teñen que comer fariña de millo. Entonces,
oíamos veña da fariña de millo, e comparamos pois o cebo de vacas con pienso a voluntade, un pienso que nos recomendaban os da fábrica de pienso, uns nutrólogos que dicían que era un pienso con alta enerxía, con contido en grasa moi alto, que bueno, parecíalles que era o adecuado para cebar as vacas, e outro con fariña de millo, tamén comerían o que querían. E bueno, vimos que a diferencia era moi grande. O grupo da fariña de millo pois ganou prácticamente a mitad de peso que o pienso altamente enerxético. Entonces, bueno, tampouco vimos moita diferencia no color da grasa, é dicir, o color da grasa chegamos á conclusión de que iso consíguese despois de moito tempo de que os animales comen alimentos ricos nunha sustancia que se chama beta-caroteno, que é o que proporciona ese color, cunha acumulación seguramente lenta. Vacas que están toda a vida en pastoreo sí que presentan esta coloración, pero animales que cebas durante 6 ou 7 meses é moi difícil conseguir esa coloración, porque ademais as semillas suelen ser bastante pobres. No caso da fariña de millo sí que é rica, pero ten un nivel de proteína bastante baixo, é un nivel de grasa, neste caso a terceira parte deste pienso. Entonces vimos que os resultados da fariña de millo non foron moi satisfactorios, e aínda hai xente hoxe, non, eu doilles fariña de millo, que queren logo as vacas? Bueno, pois nos falamos deste resultado, ás veces falannos caso, ás veces non. Esta é a coloración objetivo que se pretende, non? Valórase moito, que seña a grasa amarilla naranxada. Nosotros, esta é unha vaca de máis de 100 que matamos, saliu só unha. Fixamos algún estudio de incluir alimentos con alto contido en beta-caroteno, pero os resultados non foron moi alentadores. Como digo, dá a sensación de que esta deposición deses pigmentos é algo que ten lugar a largo plazo e non en períodos cortos. Como vimos tamén diferencias entre uns animales e outros, animales da mesma raza, alimentados da mesma maneira, había moita diferencia, pensamos que pode haber tamén certa predisposición genética a almacenar máis ou menos pigmentos. Conseguíamos nestas vacas pois un nivel de infiltración bastante bon, como vedes aquí nesta fotografía, é dicir, pensade que nos becerros carniceiros, nos becerros rubia galega, estamos falando sempre dun nivel de grasa intramuscular de en torno a 1%, entre o 1 e o 2%, ás veces menos do 1%. Aquí estábamos chegando con as vacas frisonas a engrasamentos de máis do 20%, que é un nivel de grasa pois bastante importante. Un pouco como resumen, nos estudios que fixemos na raza rubia e na raza frisona, a raza rubia como raza seleccionada presentou un maior rendemento en canal, é dicir, iso a diferencia é obvia, unha maior coloración laranxa, porque estes animales normalmente están criados en sistemas en base a pasto e forraxe, e unha maior grasa de cobertura, é dicir, a grasa por encima da canal era máis, tiña maior espesor na raza rubia, mentres que se falamos da grasa de infiltración, que ao final é o que lle proporciona a carne ese especial sabor, ese especial, digamos, eses especiales atributos que valora o consumidor, a grasa de infiltración sempre foi máis alta na grasa frisona. Estamos falando de valores de incluso o triple. Se con vacas cebadas da raza rubia estábamos en niveles de grasa de 7, 8%, 5, 6, en raza frisona era fácil chegar a medias do 15% ou máis. Tamén fixemos estudios de castración, dicíanos que as vacas había que castralas porque engrasaban máis e tal. De momento temos resultados dispares e as vantaxes da castración non son claras. Algún estudio parecía que iba un pouco mellor as vacas castradas, noutros non. É unha intervención que inicialmente falles ás vacas sufrir, aínda que dicen que a castración pode ser mínimamente invasiva. As vacas perden peso inicialmente, é certo que logo recuperan, pero non deixa de ser unha intervención na que os animales sufren, algunha vaca tennos morto. Sí que dicen que, bueno, os animales ao castralos perden ese nerviosismo do celo, non se montan, claro, unha vaca de 1000 kilos montando, pois pode ter problemas de mancarse nunha perna, pero xa digo, de momento non temos resultados que nos permitan recomendar a castración. Agora queremos probar, estamos nun estudio, ou solicitamos un estudio para probar a castración química, é dicir, eliminar ese celo a través dunha vacuna, que nos parece que podría ser menos estresante para o animal e que podría ter resultados positivos da castración. Veremos a ver que pasa. Suplementar con alimentos con beta-caroteno, que xa o probamos, añadir un produto comercial moi rico en beta-caroteno, tampouco vimos un efecto positivo na coloración tendo en conta o coste do produto, que foi bastante alto.
Tamén fixemos ensaios de cría de bois, aquí sí que vou pasar moi rápido, non vos vou dar moitos resultados, porque ademais xa me paso do tempo. Vamos ben. Bueno, simplemente que seipáis que fixemos estudios de produción de carne de boi, tanto ca raza rubia como ca raza frisona, e con cruces, neste caso foi cruce de frisón con limusín a maior parte. Sacrificámoslos todos por riba dos 4 anos, alimentación basada en pastos e ensilado de erva, basicamente, con millo non fixemos nada, e cebos de duración variable. En cada ensaio, pois, tiñamos o cebo. Bueno, conseguimos ese tipo de carne que está aí, neste caso era de bois rubios, fixemos non só un Mabegondo, senón nunha finca que temos en Monfero de Montaña, finca Marco da Curra. Estes son 2 exemplares da raza rubia, os bois cruzados que temos aí pastorando ao lado dos cabalos, e tamén fixemos ensaios en Mabegondo con bois da raza frisona. Bueno, aquí temos os bois rubios no Marco da Curra, os bois cruzados, criados xuntos, criámoslos hasta os 4 anos na finca, despois no inverno metíamolos nunha cuadra, comendo silo de erva e un suplemento de pienso, de novo na primavera, aproveitando os pastos, na cuadra, ao final, na fase final de cebo, pois separámolos, os bois rubios e os bois frisos, e démosles un cebo final. O que sí que chegamos á conclusión é que para sacrificalos aos 4 anos, que é a edad mínima necesaria para podelo introducir na IXP, porque facíamos dentro do IXP, para sacrificalos aos 4 anos hai que meterlles un cebo final, é dicir, decíannos, claro, é que os bois hai que matalos con 7 ou 8 anos. Claro, nosotros facer un estudio de 7 ou 8 anos complícanos para solicitar proxectos e tal, e, bueno, arriesgarse tamén a un sistema productivo moi largo no que os animales tamén poden ter os seus problemas. Decidimos poñer a edad mínima 4 anos e sigue cun cebo final importante de case un ano de duración, chegábamos a unhas canales bastante boas. Esta é a suplementación con pienso que lles facíamos nas cuadras, e, bueno, chegamos a uns animales pois, que superaban os 1000 kilos de peso vivo, que un pouco, por dar unha cifra, sí que sería un pouco o límite de peso vivo que eu diría a partir do cal se pode considerar un animal ben rematado. Estes son os cruzados de limusín con frisón. Como digo, ao sacrificalos unhas canales bastante ben engrasadas, tamén vimos bastante diferencias entre uns individuos e outros da mesma raza, porque, claro, os animales estes, tanto rubios como frisós ou cruces, non están seleccionados polo nivel de infiltración, polo color da grasa, están seleccionados por outra cousa. Entonces vimos, mentre non hai selección por un carácter, normalmente o que se ve é bastante heteroxeneidade. Como decía aquí, pois 2 animales dunha coloración bastante distinta da mesma raza, non? Unha coloración que se denomina como blanco cremosa ou cremosa o da dereita, menos que o da izquierda, unha coloración xa máis deseable, amarillo naranxada ou cremoso amarillo. Aquí a etiqueta da IXP, no cal este animal pois recibiu a mención selección, cunha boa clasificación canal. O nivel de infiltración, tamén bastante diferencia entre uns individuos e outros, vedes ali arriba á dereita carne máis magra, mentres que aquí abaixo á esquerda pois xa unha carne cun nivel de veteado bastante importante, que sería o deseable. Como resumen, pois, de 3 estudios un pouco parecidos, non son totalmente asimilables, como decía, pasar de 1000 kilos de peso vivo, sobre todo remarcar a diferencia entre o rendemento ganal, as razas carniceiras sempre teñen máis rendemento ganal, mentres que as non seleccionadas pola produción cárnica máis baixiño. Os animales da raza frisona pois son 52, 53, depende do cebo que se lles dé, mentres que os da raza rubia superan o 55 con moita facilidade. Máis rendemento na raza rubia, pero menor infiltración grasa, o que dicía antes. Fijados, os bois de raza rubia menos dun 10%, mentres que os da raza frisona duplican ou son máis do doble o nivel de infiltración muscular, que, como dicía, é unha das cousas máis valoradas. Aquí outro exemplo, a diferencia entre individuos, neste caso da raza rubia galega, bastante diferencia, como dicía, entre uns animales e outros. Tamén na raza frisona, pero fixadevos a diferencia na foto anterior de animales de raza rubia ou da raza frisona cun peso en canal parecido. Fixadevos ese nivel da dereita é moi parecido á típica filete da raza guayú, que é a máis famosa, este boi de Kobe, non? Que leva un nivel de infiltración tan alto, pois fixadevos aos niveles de infiltración tan altos que se chegou de case un 30%.
E tamén fixemos algún estudio de maduración da carne. Sabedes que esta carne é unha carne que se suele consumir despois de ser madurada. Que vimos? Analizamos a carne aos 0 días, despois de sacrificar, aos 30, 60 e 90. Que vimos? Que a forza de corte desa carne, que é unha maneira indirecta de medir o dura que é dicir, o dura que nos resultaría ao masticala, pois vimos que baixa en picado hasta os 60 días. Entre os 60 días e os 90 días non hai moita diferencia. É dicir, é unha carne que se queremos que ablande, pois sí que é recomendable un período de maduración, pois neste caso óptimo en canto a dureza serían os 30 días. Vacas de raza rubia, unhos resultados moi parecidos. A dureza da carne disminuye hasta os 60 días, entre os 60 e os 90 non vimos moita diferencia. Sabedes que ás veces se fala de maduracións moi largas, de 6 meses, 9 meses, non ten moito sentido desde o punto de vista da dureza. Esas pezas en maduración perden peso ca maduración porque perden humidade e normalmente esta carne págase por kilo. Entonces, bueno. E tamén analizamos a calidade microbiolóxica, é dicir, como evoluciona a cantidade de microorganismos que ten esa carne. E vimos que tres tipos de microorganismos, analizamos aerobios mesófilos, pseudomonas e enterobacterias, e vimos que nos 30 días de maduración non pasábamos o límite recomendable para ser consumido, mentres que a partir dos 60 días xa había grupos de microorganismos que pasan os límites recomendables. Non hai unha legislación moi clara aínda de canto se pode madurar a carne, cales son os límites, pero o recomendable é que non pasen aí nesa escala de 6 e aos 60 días xa víamos que se superaba esa escala, non? De feito, a maior parte das industrias que maduran este tipo de carne falan de 20, 25, 30 días de maduración, que é o máis rendible. Outro estudio coa raza rubia galega, o anterior era con bois frisós. Outro estudio coa raza rubia galega dícenos o mismo. É dicir, hasta os 30 días estamos microbiolóxicamente ben, a partir dos 30 días, aos 60 días xa pasamos os límites recomendables. É dicir, que desde o punto de vista microbiolóxico, pois non se debe de ir a madurar a carne moito máis aló de 30 días. Xa para finalizar, os retos pois, que nos marcamos para seguir investigando nesto son afondar un pouco máis nas variables que afectan á coloración da graxa, porque siguen nos insistindo as industrias que é algo importante, aínda que personalmente creo que algo que non vai ter moi fácil solución. Determinar con maior precisión o tempo óptimo de maduración da carne. Isto temos pedido un estudio agora con o Centro de Investigación de Cataluña, o IRTA, donde teñen cámaras específicas para medir a humedade relativa, a temperatura, para determinar tamén pois, cal sería o período óptimo de maduración para tendo en conta distintos parámetros. E despois tamén caracterizar os sistemas de produción para tratar de leválos a un menor consumo de concentrado, pois no Centro de Investigación de Mabogondo sempre defendimos aqueles sistemas productivos basados nos pastos e forraxes, tratando de minimizar o uso de concentrado, pois é un elemento allá á explotación, aínda que os nosos estudios o que nos dicen é que non hai que prescindir totalmente, é que pode ser importante en certas partes dos períodos de cebo pois botar mao deses alimentos con valor nutritivo máis elevado. E nada máis. Gracias pola atención e calquera pregunta, pois despois atenderemos.